Saludos, bienvenidos. Los operarios trabajan ya en la instalación de la marquesina que cubrirá parte de la plaza de acceso a la estación intermodal. Un detenido tras un tiroteo en la madrugada del sábado al domingo en el barrio de O 21 por 150 euros. El arrestado presuntamente realizó 3 disparos contra la víctima, que resultó ilesa. Y la Diputación aprueba 2 nuevas ayudas destinadas al sector primario y a la prevención de incendios. Comienza aquí nuestro informativo. Comezan as obras de instalación da marquesiña na praza exterior da estación intermodal, unha vella demanda de usuarios e taxistas. Anunciadas o pasado 16 de xullo, xa están en marcha as obras da marquesiña que vai dar cobertura á praza da entrada da estación intermodal, especialmente á parada de taxis. Trátase dunha estrutura provisional que se vai colocar na zona que ocupará a marquesiña definitiva prevista no proxecto de remodelación. A solución planificada consiste nunha estrutura metálica independente de 6,5 metros de ancho, 5 metros de altura e unha lonxitude total de 32 metros que vai proporcionar cobertura á zona de estacionamento de taxis. Era unha vella demanda tanto por parte dos taxistas como dos usuarios da estación, cansos de sufrir as inclemencias do tempo. Esta actuación súmase ao proxecto que promove a integración e permeabilidade do ferrocarril na cidade e xera novo espazo para os cidadáns, coa cobertura parcial das vías tamén e a construcción dunha nova pasarela peonil. Ademais, preserva e pon en valor o edificio da estación e os seus elementos históricos, como os murais do vestíbulo. Un detenido tras un tiroteo de madrugada en la noche del sábado al domingo en el barrio de O 21 por 150 euros. El arrestado presuntamente realizó 3 disparos contra la víctima, que resultó ilesa. La Brigada de Seguridad Ciudadana de la Policía Nacional de Ourense detuvo ayer domingo a un ourensano de 33 años como presunto autor de un delito de homicidio en grado de tentativa ocurrido en el límite entre los barrios de O 21 y A Ponte de la ciudad. El arrestado habría disparado 3 veces contra un hombre de 31 años y de origen dominicano que resultó ileso al no ser alcanzado por los proyectiles. Según lo adelantado por el periódico La Región, el origen del conflicto podría estar en una discusión ocurrida más de una hora antes en un pub de Ramón Cabanillas. A Deputación mobiliza preto de 800.000 euros e pon en marcha novas axudas para o sector primario e a prevención de incendios forestais. A Deputación vén de aprobar as bases dunha nova convocatoria de axudas para a prevención dos incendios forestais e o apoio á gandaría e explotacións agrícolas, dotada con 200.000 euros. A Xunta de Goberno da entidade provincial deu luz verde tamén a unha partida de 150.000 euros para o fomento da recría de femias de gando vacún, ovino e caprino nas explotacións extensivas da provincia. O obxectivo é incentivar que os animais nacidos nas propias explotacións permanezan nelas para a reposición e renovación dos rabaños, compensando parcialmente o esforzo económico que supón para os gandeiros e gandeiras conservar estes animais fronte á súa comercialización temperá. Buenos días, que tal? Buenos días. Noutro orden de cousas, Luis Menor defendeu hoxe o traballo dos 4 concelleiros populares que dimitiron en Verín. Despois de 3 mandatos sen gobernar en Verín, Menor asegura que no partido non se vai producir agora ningún vacío de poder e que traballan para presentar a mellor candidatura. Tivemos a comunicación e o coñecemento de que os 4 compañeiros que ostentaban o cargo de concelleiros, pois efectivamente decidiron por diversos motivos, o que ocurre é que, bueno, nun momento determinado concurriron e nun momento determinado se pactou que pois, era mellor xa, se iba a haber un goberno, pois facelo pois xa conxuntamente e evitar pois estar cun constante problema, non? En primeiro lugar, eu quero agradecer aos compañeiros do Grupo Municipal de Verín que presentaron a renuncia ás súas actas, insisto, por diversos motivos, fundamentalmente persoais, pero tamén pode haber algunha cuestión política que. En primeiro lugar, a darlle, o sea, o noso agradecemento. Noso agradecemento por qué? Porque é moi difícil realmente traballar nun concello en donde se pasou de gobernar no ano 2015 a cunhas maiorías absolutas a estar pois nunha situación de ser a terceira forza e ademais de ter poucas expectativas electorais. Eu creo que o que Verín necesita é realmente unha alternativa, porque Verín non está ben gobernado. Evidentemente, Verín creemos que está nun fin de ciclo en donde non se aproveitan as oportunidades, en donde non se fai unha xestión económica e en donde pois parte do equipo de goberno ou señaladamente os máis importantes teñen incluso problemas xudiciais. Por lo tanto, creo que o Partido Popular está na obriga de plantear unha alternativa. Para plantear unha alternativa, pois neste caso necesitamos facer un traballo interno, que é o que levamos facendo durante todo este tempo, que pode ter en algún momento situacións pois que poden parecer de problemáticas, pero creo que esas situacións se resolven con naturalidade. Sete títulos participarán na sección oficial Panorama Galicia do OUFF, entre eles varias producións internacionais. O documental é o xénero protagonista desta edición, con catro obras en competición, incluído o primeiro filme para cinema adicado á figura de Ana Kiro. Catro documentais e tres obras de ficción competirán este ano pola calpurnia mellor película da sección oficial Panorama Galicia do OUFF. Algunhas delas veranse por vez primeira en Galicia, outras en España e hai incluso algún título que será estrea mundial. Ademais, entre as seleccionadas figuran unha produción internacional e dúas coproducións con Portugal e Arxentina. Todas as películas vanse proxectar en dous pases no Teatro Principal durante a semana do festival, do 25 de setembro ao 4 de outubro. Entre as historias que veremos en Ourense destacan o primeiro documental para cinema centrado na cantante galega Ana Kiro, Kiro de María Yáñez ou Guerrilleiro, a historia real contada en primeira persoa de Francisco Martínez, o Kiko, quen aos seus 100 anos lembra o tempo que viviu agochado durante a posguerra. A sección oficial Panorama Galicia da 31ª edición do OUFF contará ademais cunha maioría de mulleres directoras, catro, que optarán, xunto co resto de cineastas, ao premio á mellor dirección. A muller é tamén protagonista na maioría das historias que se narran nestas películas. Completan a lista A avó e o amor de Raúl Veiga, A veces me entra tristeza, outras veces rebelión, de María Aparicio, Alén dos silencios de Carmen Granxeiro, Crías de Xiana do Teixeiro e Walking Holiday de Cian e Jack Desmond. O público que acuda ás proxeccións da sección oficial Panorama Galicia non só poderá ver e votar as películas, tamén terá a oportunidade de conversar sobre elas coas directoras, directores, productoras, productores e intérpretes que acudirán ás salas. Before you go any further, no hablo español. El rey de España, Felipe VI, preside un año más el Comité de Honor de Termatalia 2026. Tras la edición celebrada en Colombia en 2025, Termatalia regresa como feria internacional y se celebrará en Ourense los días 24 y 25 de septiembre. Felipe VI preside el Comité de Honor de Termatalia 2026, que se celebrará como feria completa en Ourense los días 24 y 25 de septiembre. Esta aceptación supone un nuevo respaldo institucional a la trayectoria de la Feria Internacional de Turismo Termal, Salud y Bienestar, consolidada como uno de los principales puntos de encuentro internacional para los profesionales y destinos vinculados al termalismo, la salud y el bienestar. La presidencia del Comité de Honor de Termatalia se mantiene desde hace años, primero como príncipe de Asturias y posteriormente como rey de España. El auge del termalismo como actividad turística, económica y vinculada a la salud hace cada vez más necesaria la colaboración entre los sectores público y privado. En este contexto, Termatalia 2026 volverá a reunir en Ourense a destinos, empresas, profesionales e instituciones vinculadas al turismo de salud y bienestar, reforzando su papel como plataforma de conocimiento, promoción y generación de oportunidades de negocio. La última edición de Termatalia, celebrada en Ourense como feria completa, tuvo lugar en 2024. La cita de 2026 supone, por tanto, el regreso de la feria a su sede ourensana después de su sexta edición internacional en América Latina, celebrada en Colombia en septiembre de 2025. Hoxe, nas nosas historias de Ourense, coñecemos o relato de Pilar Rodríguez, de Lobeira. Inda que pasa o resto do ano en Vigo, Pilar regresa cada verán a Lobeira, onde ten a súa casa. Ela é outro dos rostros da emigración galega. Non esquece aquel outubro do 68, cando recén casada marchaba co seu marido a Francia. Cuando me casé viajé a Francia, porque aquí la vida fue un poco. Ah, hoy no está bien, no está bien, esto no está bien, pero en nuestra época fue peor, bastante peor. Alí estivo 8 anos traballando para axudar a súa familia. Aquí no había nada. Nosotros no teníamos tele, no teníamos nada, estábamos bueno, como casi todos, pero bueno, nosotros también éramos unos de esos. Y después viajamos a Francia, ayudamos un poco a los padres y más hicimos algo para nosotros y ahora vivimos en Vigo, normalmente vivimos en Vigo. Es que en el verano aquí tenemos una casita, esa está mejor. Cando casou, o seu marido xa levaba 4 anos en Francia. Trabajé en dos casas, una de mañana y una de tarde. Y así fue mi vida. Mi vida fue así. Después vinimos, fuimos para Francia. Bueno, en Francia tuvimos un hijo y después aquí tuvimos otro. Y son dos varones. Uno está en Inglaterra y el otro está en Vigo. A súa infancia lembra moi distinta de como son agora as cousas. Pilar é de Meás, unha pequena aldea do concello de Lobeira, e alí non había moito máis que facer ca traballar. Ahora vivo bien, si tuviera salud. En mi edad de joven trabajé mucho, mucho en el campo. Era lo que había aquí. La vida está mal, no digo que está bien hoy, hoy no está bien. Pero ahora todo el mundo tiene algo y se va defendiendo, que en aquella edad nosotros lo pasamos mal, mal, mal. Cuando tenía 6 años íbamos con las ovejas por el monte. Yo y mi prima, yo tenía una prima, íbamos a las dos todo el día. Y así, los 5 días que teníamos de ir para el monte ya no íbamos a la escuela. Muy poco. En aquella, la escuela, no, ahora multan y eso me parece muy bien, que obliguen a los padres a mandar a sus hijos al colegio. Pero antes no era así. Antes primero el trabajo, porque tampoco había. La necesidad era bastante. Con las ovejas, las vacas, había que hacer de todo. Segar la hierba para las vacas, había que hacer de todo. En el campo había que hacer de todo. Hoxe ten claro onde é máis feliz. Yo aquí tengo una huertita y tengo tomates, tengo pimientos, cebollas, de todo. Me gusta estar aquí. Xinzo puxo fin ao esquecemento, un evento con cifras récord. As tropas romanas volveron cruzar o río Letes. Xinzo vibrou na festa do esquecemento coa recreación do paso do río Limia e da batalla entre romanos e castrexos. A beira do río Limia, o mítico Letes non borraba os seus recordos. Despois de cruzar o valente xeneral e ir chamando os castrexos, a pesar da coraxe, da bravura e dos ritos dos límicos por as acrobacias da danza de Venus. Allariz deuse un gran festín de empanada. A Vila Laricana viviu a xornada grande da súa tradicional cita gastronómica. A festa da empanada volveu demostrar por que é unha das citas máis esperadas do verán en Allariz. A beira do Arnoia transformouse nun gran comedor ao aire libre para acoller a degustación. A cita permitiu aos veciños e visitantes degustar receitas especiais preparadas para a ocasión. As tres panadarías locais ofreceron desde as clásicas de carne, atún ou bacallao ata as máis cobizadas, as de polbo, choco, espinacas con queixo, grelos ou mariñeiras, maridadas con viño e outras bebidas nun ambiente inmellorable. Despois de 3 días de festa, a programación despedíase cunha xornada cuxo prato forte era a gran festa campestre no campo de Vilanova, con polbo e churrasco amenizada pola banda Unión Musical. Y hasta aquí nuestro informativo diario. Nos vamos, volvemos mañana con más noticias Ourense.